Pero vamos a ver, Paco, que non é o tempo de veda, pero ti sempre me estás aí nesta fermosa bodega. Estou de moi boa gana, xa cho dixen no camiño, hoxe comparto contigo unha botella de viño. Porque a vida está moi cara, que non che está moi barata. Invítame daquela, amigo, ai a esta humilde cata. Para min é unha honra compartir contigo viño. Ahora empezaremos, Óscar, con este bon albariño. Vaita modo, amigo Óscar, esto teño que falar. Estamos a probar viños, primeiro haino que catar. Ai, ti tesme que perdoare, que non che pareza mal, é que eu bebo cho viño e sonche medio animal. Dígoche, amigo Óscar, e dígocho no momento, se bebes así o viño, perderás o coñecemento. Eu non sei se o perderei, porque xa teño moito vivido. Vou perder o coñecemento e tamén algo sentido. Este é un asunto serio, e digo de corazón, queda moito viño aínda por facer valoración. Vamos dar a valoración. Eu xa che estou algo rindo, onde se viu beber o viño sin tomarlle ningún pincho. Aquí hai pinchos con forza, dígocho eu que non hai fallo, trátanche moi ben a xente na cabaña de Carballo. Na cabaña de Carballo, ai, o sitio é distinto, vaime apurando este blanco que hai que empezar e hai co tinto. Pois tuvemos moita sorte, Aí tuvemos. E vouno dicir despacio, poder compartir o viño na taberna do Horacio. Na taberna de Horacio, xa cho canto de primeiro, que ten cara de ser bo home e tamén bo taberneiro. Salud, por Horacio e pola cabaña. Tamén é bo taberneiro, Non pare. Xa cho dixen ca desde antes.